eu estou desexando quitar a mascarilla xa dunha vez. A moitos non lles dá chegado o momento de poder vivir sen a máscara, pero a fin do seu uso en interiores está moi preto. A partir do día 20 deste mes poderemos estar en espazos pechados como este sen o cubrebocas, unha decisión para moitos acertada e agardada. Por ejemplo, ahora en este momento no haría falta. En el gimnasio no haría falta. En transporte público, sí, pero aquí no hay metro. Es una buena decisión porque creo que el COVID ya está desapareciendo poco a poco. Unha boa medida, pero con precaución, obviamente. A ver, a cousa tampouco está para que en sitios moi pequenos, con moita xente, pois estemos todos xuntos apelotonados. Con todo, hai quen recoñece non estar preparado para esquecerse da máscara despois de 2 anos de pandemia. O medo e o factor psicolóxico de sentirse desprotegido tamén callaron na sociedade. Yo pienso que en interior igual es un poco prematuro, en los coles y así, pero en el exterior, o por ejemplo aquí que es interior pero no tan interior, igual, pero yo creo que es un poco rápido. A mí en mascarilla posta. Usted vai a seguir levando? Sí. Nun par de semanas, estas imaxes gravadas hoxe no Centro Comercial Arousa é moi probable que pasen por fin a historia. Poderemos acceder ás tendas ou aos bares en máscara. Na hostelería, con todo, moitos profesionais seguirán empregándoa como deferencia ao cliente. É o caso desta camareira. Eu estou tan acostumbrada que eu a vou a seguir levando, a menos que os meus xefes me digan o contrario. Por respeto aos clientes, a miña familia e pouco máis, pero eu vou a seguir levando. E ante o novo escenario, haberá unha nova vaga ou incrementarase moitos casos? Na rúa, a xente confía en que non sexa así grazas ás vacinas e á responsabilidade de cada quen. Yo creo que ya está la mayoría de la gente vacunada, los niños están vacunados y somos responsables. No tiene por qué volver a haber ni confinamiento, ni otra ola, ni nada. Que haya un repunte sí, pero volver a como estábamos antes con las vacunas y eso no. Miedo sí, siempre vamos a tener, pero a ver qué pasa. Bueno, eu creo que estamos todos vacinados e a xente responsable non debería de haber problemas. A máscara así continuará sendo obrigatoria dentro dos centros sanitarios ou sociosanitarios e tamén no transporte. No resto dos casos, a decisión xa quedará nas nosas mans.